pois moitísimo máis interesante sería, para os espectadores, sería coñecer o que lembras ti, porque sería un caso excepcional de memoria. Creo que tamén Samuel Beckett xuraba que lembraba o útero materno, porque é absolutamente esencial. O que pasa é que o ano 80 en si mesmo, pois consultar a Wikipedia é o máis sinxelo, porque eu lembro, pois si, o goberno do CD, un Borbón como caído do ceo, todo bastante aburrido e tal. Todo cambiou bastante o ano seguinte, de 81, que foi dous feitos absolutamente cruciales na historia do Occidente, que foi o 23F e o accidente que puso nombre a Semestre de Cero. É curioso todo na historia, hai que de feito prohibiros álbumes, pero un montón, o Aladdin Sane de David Bowie, o Aqualung de Jethro Tull, pero por razóns absolutamente ignotas. A censura franquista era cachaverosódica. Despois había álbumes severamente mutilados, non? O Rock and Roll Animal de Lou Reed, o Cuadrofenia dos Who e todo eso. O que pasa é que tamén estaban prohibidos libros. Eu estiven, o cine tamén era terrible. Eu estiven no 78 na estrea da Edade de Oro de Buñuel, unha película de 1930, non? Unha estrela de cine, pois, de 70 anos despois, moi aburrido. Ben, teño aquí a lista, eu lembro de neno a Margarita, que era unha moneca que tiña a miña irmán, que non era moi expresiva, pero tiña unha especie de se lle tirabas dunha corda que tiña nas costas, tal, decía non sei que. Pero, en fin, do resto das mozas, bueno, lembro moi ben as actrices famosas, as condesas rusas no exilio, as heredeiras das grandes fortunas xudeas, as asentes da Stasi da Alemania Oriental, as contraltos do Orfeón de Donostiarra, as carmelitas descalzas de Lugo tamén, e por enriba de todas elas están as carpinteiras de Ferrol, que aínda conserva un boudoir feito por unha delas, que é precioso, pero claro, era o que dicía Vittorio Gassman, que o mellor da vida era o viño e as mulleres. Pois supoño que sería o mellor da vida de Vittorio Gassman, claro. Bueno, eu son da xeneración Policomando, que Manuel Balagado de Xerais dicía que os galegos medímonos por xeneracións de desastres marítimos, de catástrofes de petroleiros. Entón, son da xeneración Policomando, pois ti tens que ser do Prestixo, unha cousa así, non? O Luquiola, o Casón, o Mar Egeo. Claro, o que pasou co Policomando foi que todo foi unha catástrofe que foi consecuencia dun tremendo despiste, unha incomprensión do idioma, ignorancia supina do mapa da ría de Vigo e tal, e claro, entón as miñas catástrofes son o despiste, a incomprensión e a ignorancia. E tamén teño unha catástrofe cotiá que é suministrar a medicación, a pastilla ao meu gato, o esplendor geométrico, que non hai maneira. Aquí, sen facer de menos a Truffaut, a Godard ou Louis Malle, eu penso que sen dúbida é Luis Buñuel, que tamén é o mellor director do cine aragonés, un dos mellores do cine mexicano. O que pasa que tamén están os irmáns Lumière, Méliès, toda esa xente, os surrealistas que fixeron un montón de cine, Man Ray, Berayanqui, René Clair, e cousas así. Sei que non son todos franceses, o que pasa é que os franceses fan unha cousa moi divertida, non? Que, por exemplo, falan de Picasso e din Picasso, pintor francés nacido en España, non? Genial. Bueno, lígase en todas partes, hágase en Euskadi. Non é pecado que é milagre. Se non fose así, de feito, o xénero humano teria que ter desaparecido. O que pasa é que
Outra cousa é a selección natural, non? Porque se ti tes as tres Fs, non? Forrado, con Ferrari e con farlopa, non? Pois entón ligase bastante máis en Madrid en calquera outro sitio. Os galegos e galegas casamos máis polo forestal, non podemos decir nunca que ese cura non é o meu pai, non? Pero podes intentar con recursos tipo Bésame soy gallego, ás veces pícanse. Básicamente son profundamente materialista e superficialmente espiritual. O que pasa é que o budismo é curioso, a moda en Occidente, a introducción do budismo en Occidente, porque eu penso que o budismo ten serios problemas, non? O sistema da reencarnación que fai que ti non podas prosperar na tua vida actual, sempre tens que esperar a reencarnación porque é un sistema de castas. E claro, se a seguinte reencarnación ti és unha vaca loura, pois entón as cousas para mellorar socialmente ou culturalmente ou económicamente non son moi posibles. O fetiche o obxeto, o vinilo. Pero hai discos que sí que quedaron aí, pois como algúns Kings, cousas da época de Sex Pistols ou Ramones e cousas así, pero un solo disco non o teño. Sería probablemente máis alto que a min, máis guapo que a min, tocaría a guitarra mellor que a min, tería un sentido de humor bastante máis cruel que o meu, adelantando polo arcén. De feito vai para 18 anos e chamase Esteban. Esta é moi boa pregunta, porque sen dúbida o concerto no que mellor o pasamos todos é un concerto que xamais existiu. A xente lembra concertos absolutamente delirantes, non? De coches teledirixidos, mulleres desnudas, drogas, LSD, orxías de LSD no escenario, unha cousa absolutamente increíble. A mí gustaríame haber estado en algún deses concertos que xente que xura e persura que sí, que estivo nun concerto non que había un coche teledirixido, pero non está en ningún lado, non nos lembramos. A ver se pasa, ainda estamos a tempo, o mellor está por vir como un banco. Ben, isto é un saúdo desde Cambre para a página web de Estela Pan. Vale. Chicos.